Damos comezo ao pleno, a sesión extraordinaria do Pleno do Concello convocada para o día de hoxe, 9 de febreiro de 2022. Punto número 1, aprobación, se procede da ata da sesión do Pleno do Concello que tivo lugar o 12 de xaneiro de 2022. Creo que a ata se nos remitiu a todos. Entón, creo que aquí eu estou lendo a túa aí na penúltima páxina onde fala de moción de grupos políticos, debía poñer non hai nin robos nin preguntas. Entón, xa para que sepas que deime conta. Entón, pois... No inicio fixen unhas puntualizacións á acta Sí. anterior que tamén deberían... Están recollidas na... Vale. Entón, algunha alegación así a esta ata ou aprobámola? Por nuestro punto. Entón, creo que aprobamos a ata por unanimidade. Correxindo o de nuevo. Punto número 2. Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único Concellos POS máis 2022. Solicitude de participación. O 26 de 11 de 2021, o no Pleno da Deputación da Coruña aprobou as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos POS máis 2022. Xunto ao POS máis 2022, regúlase simultaneamente un POS máis adicional 1/2022 para o financiamento de gastos sociais extraordinarios, base 12 das bases reguladoras, que será sesionada pola sección de Servicios Sociais da Deputación da Coruña. As cantidades do POS máis adicional 2022 asignadas a este Concello para os gastos sociais extraordinarios do exercicio 2022 son un importe de 63.183,76. Proposta, as cantidades que veñen aprobadas para o Concello de Boqueixón son as seguintes. Por un lado, unha achega provincial de 2022, do exercicio 2022 que serían 180.525,03. E pois unha achega provincial de 2022 que basada na baixas ou anulación de proxectos ou obras e outra asignación que nos corresponde. Son, por un lado, 128.785,20 e a asignación de 69.952,20, o que fai unha achega total do 2021 de 198.737,40. Habería unha partida que sería o préstamo provincial 2022 por importe de 13.539,38, pero que non vamos a solicitar porque realmente solamente se pode utilizar para cancelar deuda. Entón, como neste momento o Concello non ten deuda bancaria, pois non se vai a solicitar este préstamo provincial. Entón, o Concello de Boqueixón propón o seguinte: por un lado, de adicar a achega provincial 2022 para gastos de financiamento, para o financiamento dos gastos correntes, consumo enerxético, luz, basicamente iso é o que se está aplicando os últimos anos, e a partida restante, que son 198.737,40, a dous proxectos de mellora de firmes de varias carreteras do Concello, que son, conforme se vos notificou os seguintes: mellora do firme do acceso a Carballeira en Sucira e outros por importe de 104.150,30. Os viais son este viario de acceso a Carballeira en Sucira, un interiores en Reboredo, un viario en Maravexás, un viario desde Casal Vieito a C240, o viario que chamamos do Camiño na Fonte en Loureiro, un camiño da C240 ao límite de Contouro en Codeso, viario da C960 a Mato en Oural,
Viario dos Camiños Interiores en Vilaboa, en Gastrar, Viario Interior en Senande, Lamas, Viario do Camiño da AC961 a Monte do Rubio, en Vigo, Viario de Accesos en Vilaboa, en Gastrar, e mellora dos viarios interiores en Piñeiro de Abaixo, en Boqueixón. O outro proxecto sería titúlase Mellora do firme do Camiño de Rodiño Pequeno a Casanova e outros, por importe de 94.587,10, que recolle os seguintes proxectos: mellora do firme do viario de Rodiño Pequeno a Casanova, mellora do firme do viario de Camiño da Cooperativa a Parque da Gándara, esta, tanto unha como outra en Sergude, mellora do firme dos viarios interiores en Gándara, tamén en Sergude, mellora do firme do viario de Deseiro de Arriba a Quián, tamén en Sergude, e acceso a camiño de servicio en Lestedo, evidentemente en Lestedo, mellora do firme de Rúa de Leoncio Millán en Lestedo, mellora do firme do viario da pista de travesía de Millerós ao acceso da aldea en Lestedo, mellora do firme do acceso da pista de travesía de Millerós a Salgueiral en Lestedo, e mellora do firme do viario da pista ao cementerio de Rubial en Lestedo tamén. Por outro lado, neste post, a Diputación pídenos que se presenten uns complementarios que serían por importe do 50% do total da asignación que lle correspondería a Boqueixón. Este importe anda sobre todo 250.000 euros, entón fixemos un serie de proxectos complementarios. Por un lado, fixemos un proxecto para que se titula Mellora do firme de cruce de Ardilleiro Grande ao cruce de Ardilleiro Pequeno, que sería en aglomerado na parroquia da Granxa, por un importe de 106.451,29. Outro proxecto que incluye varias melloras de firmes, que se titula Mellora do firme dende Fumares a fábrica de formigón e outros, que sería pois, o viario este de Camiño de Fumares a fábrica de hormigón en Sergude, mellora do firme do viario da Pena ao límite con Touro en Loureda, mellora do firme do viario do Camiño de Polígono a Deseiro de Arriba en Sergude, mellora do firme do viario do Camiño de Quián a Ardilleiro en Lestedo, mellora do firme do viario de Camiño de Ramil a Rúa Tucho Quinteiro en Lestedo, e mellora da firme do viario dunha pista en Pazos tamén en Lestedo, por un importe de 102.376,08. É un terceiro proxecto que se titula Mellora do firme do Camiño dende o Cruceiro de Pousada e outros. Este proxecto sería mellora do firme do viario dende o Cruceiro de Pousada a Granxola en Pousada, mellora do firme do viario do Camiño de AC240 a Loureiro en Pousada, e mellora do firme do viario do Camiño de Pumariño a Cruce Estrada de Igrexa en Pousada, que un total de 79.391,03. Digamos que estes a elección ou a designación destes proxectos fíxose en función de, sobre todo, o estado das vías, porque distribuíse o que é o plan o POS, os dous proxectos do POS son para as vías que están en peor estado de conservación, e seguidamente os outros son para, digamos, para asentar determinadas viales que tamén teñen as súas deficiencias, pero non tan exageradas como os primeiros. Así mesmo, se fixo unha valoración de fin de proxectos que, incluindo estes, máis os proxectos que tiñemos valorados, andan en un entorno de 960.000 euros, dos cales hai un proxecto de 224.462 euros, que sería o aglomerado da pista que vai dende Casa de Pejito en Gastrar a Moa, en Louredo. E outro proxecto de 176.608,70 euros, que tamén sería un aglomerado que vai desde Ardarís a Rubial, que sería desde a parte de abaixo da iglesia de Lestedo ata enlazar coa pista aglomerada que ven desde Sergude, desde Porquián. Son outros 176. Entón, decidimos estas procurar, se o remanente non o permite, estas facelas con cargo remanente e as outras facelas con cargo a pos. Entón, despois desto, paso a palabra ao portavoz de veciños por si nos quere fazer algún tipo de aportación. Ben, grazas.
tendemos a ser excesivamente sintéticos na discusión deste punto. Non é ningunha novedade que non nos gusta o POS, porque ven sendo prácticamente máis do mesmo, e temos xa feito as críticas oportunas en anos anteriores. O que sí que quixéramos facer era unha brevísima análisis numérica do POS e sobre todo do POS en relación ao 2021 e o que nos chamou a atención. Vemos que a caída con respecto ao ano pasado é do 20% no que é a achega provincial, o sea, pásase de 471.000 euros a 379.000. No plan complementario, nas obras hai unha reducción entre as obras metidas este ano no plan complementario e as obras metidas no pasado ano dun 32,66%, pásase de 427.000 euros no 2021 a 288.000 no 2022, e a outra partida que tamén ten que ver coa achega provincial son o que se destina a gastos correntes, que aquí sí hai unha evolución porque se gasta menos en gastos correntes, polo tanto unha maior proporción vai a investimentos entre aspas, e direi por que digo entre aspas agora mesmo. Sí que se pasa de 207.000 consumidos en gastos correntes no 2021 a 180.000 no 2022, que é unha reducción do 12,88%, que é unha porcentaxe maior que se pode investir. E volvo a incidir en investir entre aspas. Se facemos a comparación dos proxectos vidos ao POS o ano pasado e máis as deste ano, e aquí sí que collo pois tanto as achegas provinciais como o plan complementario, o ano pasado regáronse de piche, ou íbanse a regar de piche 20 km con 0,15 metros, é dicir, 20.015 metros, e no 2022 pasase a 14.800. E en aglomerado, no 2021 había 70 metros lineais, estamos falando, e pasase no 2022 a 700, xa digo, incluindo a achega provincial e plan complementario, todo. Imagínese que con 700 metros de lineais de aglomerado, a variación con respecto ao 2021 é do 900%. Digo para que sirva como crítica. Creo que hasta aquí pouco podemos debatir, porque é un análisis numérico, podes dar unha volta máis, pero creo que é bastante riguroso. Como todos os anos temos que dicir que non nos gusta o POS, non é nada novidoso. Recordamos pois 5 cuestións que tamén recordamos algunha delas todos os anos. En primeiro lugar, recoñecemos como avance a reducción do POS en gastos correntes, polo que se aumenta a cantidade para investimentos, pero aínda así creemos que sería positivo que toda a contía do POS se dedicara a investimentos e que o Concello complementara cunha parte importante todos os anos, é dicir, que usara o POS e máis outra parte máis. En segundo lugar, vemos pouco avance nos consensos acadados entre grupos da corporación, entre veciños de Boqueixón e o Partido Popular, en materia de prioridades nos investimentos. Recordamos que foi no principio do mandato pasado cando establecemos algunhas prioridades para a elaboración dos investimentos en estradas do Concello. Estes foron tidos parcialmente en conta, temos que recoñecelo, pero dá a impresión de que non teñen cabida nestes 2 últimos anos, e referímonos en concreto á continuación da estrada sur do Concello, dende Ledesma ata Codeso, que parece que quedou esquecido en Sucira. En terceiro lugar, todo o POS, investimento e investimento entre aspas, se vai ao arranxo de pistas municipais. Proxétanse case 15 km de regas, arranxos, que non investimentos, por tan só 700 metros de aglomerado, e todos incluídos en plans complementarios, non no principal do POS, polo que haberá que agardar máis tempo para ter a posibilidade de acometer estes aglomerados. En cuarto lugar, a fórmula empregada por o Concello e outros consideramos que é unha fraude á propia filosofía do POS. Nas propias bases do POS establecense que os proxectos deben ter unha contía unitaria mínima de 30.000 euros. Os proxectos que presenta o Concello son compendios de obras inconexas entre elas. Miren como exemplo o proxecto Mellora do firme de acceso a Carballeira, Sucira e outros, que engloba 12 obras concretas en 9 parroquias diferentes: Sucira, A Granxa, Boqueixón, Codeso, Ledesma, Pousada, Oural, Gastrar e Lamas. E en quinto lugar, o arranxo bacheado das pistas municipais non deberá recoñecerse como investimento. E a ver se aquí temos
tanta sorte para que o entendan como cando dixemos aquelo da deuda e da deuda bancaria, que se colleron ao aire. Todas as obras de mantemento, gasto corrente, que tenta o que tenta paliar cando se rega, non é formación bruta de capital, senón que intenta paliar a depreciación que tampouco está recollida no libro de inventario, porque aquí non se deprecia nada. Pero se o facemos en términos económicos, non hai formación bruta de capital, porque todo o que se inviste é para paliar a depreciación. É dicir, que polo mero feito de facer o piche, pois o que estamos facendo é metendo contablemente no grupo 6 algo que deberá ir no grupo 2. Sendo un plan anual é certamente previsible, incluso a cuantía pode ser previsible, porque non hai grandes variacións, non entendemos por que se deixa sempre para o último momento a elaboración do POS. Xa non é só que non conten cos membros da corporación para a elaboración do plan ou para a discusión das prioridades, que xa sabemos que non, e non é por falta de que tiñamos insistido en moitos plenos dende o noso grupo, senón que o propio Servicio de Secretaría o recorda ao final do seu informe de fiscalización. Textualmente di que faise constar que é preciso unha maior antelación na posta a disposición dos servicios técnicos, económicos e xurídicos do Concello os proxectos que integran o POS para unha correcta tramitación do plan. Co dito, temos claro que nós non vamos a apoiar este plan de obras. Obrigado. Sí, boas noites. Bueno, pois traemos aquí ao Pleno do Concello a aprobación deste plan de obras e servicios da Diputación, que recolle 31 actuacións a desenvolver neste ano 2022 en distintas estradas do Concello, atendendo pois as necesidades detectadas, como xa se dixo noutras ocasións neste pleno, as necesidades detectadas nas distintas parroquias do Concello. Por parte dos servicios de vías e obras deste Concello, pois fíxose un percorrido, estáse continuamente pois vigilando o estado das estradas e atendendo a estas necesidades, pois elaborouse esta proposta que recollemos aquí. Como dixo tamén o alcalde na súa intervención, hai unha serie de actuacións previstas para este ano que pretendemos realizar con cargo remanente e que, bueno, de alguna maneira incrementarían tanto esta inversión como os metros ou os kilómetros aglomerados, que pasarían dos 700 que xa dixo Xavier, pois a 2.600 e virían a complementar pois esa necesidade que plantexaba Xavier tamén na súa intervención. Como eu non teño os datos aquí, me parece que o señor alcalde debería facer algunha puntualización ao arranxo da estrada que vai desde Ledesma a Codeso, que, bueno, a estrada que vai desde Ledesma a Codeso, evidentemente chegouse hasta Sucira, porque realmente é o tramo que ahora mesmo se podía arranxar, porque poñemos a aglomerar agora a pista conforme estaba vendo todo o tema das plantacións, ao final íbamos ter ese vial todo estropeado, ou sea, cada vez máis estropeado. Entonces, vamos a tratar de que no momento en que esas obras se rematen, aparte de exigir ás empresas que están a traballar aí que refagan os arranxos pertinentes, pois tamén vamos a procurar que cando se faga unha pista, unha carretera aglomerada como merecen os vecinos ese traxecto. Entonces, no momento en que se poida realmente facer ese vial, que non haxa problemas cas obras que están facendo de desmontes e de cortas de talas de madeira, pois é cando se vai a tratar de facer ese vial. Por iso non se meteu ningún tramo maior nese tramo que falta. Ben,
E xa a modo de resumen, bueno, pois aínda que é unha crítica que recibimos todos os anos, nos brindámonos a consensuar co grupo de veciños pois as prioridades a establecer nos proxectos que se incluyen neste post, non? O que pasa é que aí o consenso penso que é moi fácil, porque cando un proxecto responde ás necesidades reais que existen no Concello, sabemos que as pistas se deterioran e vanse a seguir deteriorando, desgraciadamente para o ano pois vamos a ter outras necesidades, bueno, pois o consenso eu vexo moi fácil, porque seguro que vamos a coincidir pois nas necesidades de arranxos que ten o Concello. Entonces, pola nosa parte, estamos abertos a calquer tipo de suxerencia ou de proposta pola vosa parte. Sí, polo que ese aspecto creo que se atenderon algunhas suxerencias de algúns membros da agrupación de veciños para que sí se incluyen esas uns viales que están demandados por algún dos membros do vosso grupo. E así se están incluíron neses proxectos. Evidentemente, consideramos que teñen necesidades, sí, pero creo que as obras que van no post nos pós tanto un como dous que realmente teñen máis necesidade que ao mellor que as que van despois no complementario, pero realmente atenderonse, digamos, as suxerencias ou as peticións dos membros do vosso grupo. Eu, xa para pechar, simplemente puntualizar que hai algunha, lóxicamente cada un pode ter a súa opinión. Hai algunha estrada que está posta no complementario e se cadra pois ten as mesmas necesidades ou incluso máis que algunhas que vai no proxecto 1 ou no proxecto 2, pero aí tamén se atendeu un pouco a cantidade de tráfico que soporta cada unha delas. Evidentemente a nosa intención é arranxalas todas, ou hai algunha que ten algún tramo concreto en mal estado, pero o resto da carretera está aínda nun estado pois aceptable. Insisto, cada un pode ter o seu criterio, pero desde logo aquí o que se tratou é de cubrir bueno, pois as necesidades máis urxentes neste sentido. Bueno, entonces propónselle ao pleno do Concello o seguinte: participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único Concello de Pos máis 2022 da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega e o préstamo provincial asignados aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financien con cargo a achega provincial 2022, achega provincial 2021 e préstamo provincial 2022. Financiamento de gastos correntes que se deben no exercicio 2022. A chega provincial de 2022 aplicada ao financiamento de gastos correntes 180.525,03. B. Financiamento de investimentos. A chega provincial 2021. Proxecto mellora do filme de acceso á Carballeira en Socira e outros 104.150,30 euros. Mellora do filme do Camiño de Rodiño Pequeno a Castanova e outros 94.587,10 euros. Su total de investimentos a chega provincial 2021 198.737,40 euros. Segundo, aprobar o plan complementario do ano 2022 no que se incluen os investimentos financeiramente sostibles que a continuación se indican e aprobar os correspondentes proxectos ou pregos de prescripcións técnicas. Mellora do filme dende o cruce de Ardilleiro Pequeno de Ardilleiro Grande ao cruce de Ardilleiro Pequeno 106.451,29. Mellora do filme do viario do Camiño de Pomares a fábrica de Formigón 102.376,08. E mellora do filme do viario do Camiño dende o cruceiro de Pousada a Granxola e outros 79.391,03. Terceiro, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias.
Cuarto, comprometerse o Concello a incluir no Orzamento Municipal de 2022 os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos no POS máis 2022, base se a houbera. Quinto, solicitar á Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Sexto, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. E no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada unha delas, acreditándose que a suma total non supera o 100% do seu importe. Sétimo, autorízase a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesourería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Oitavo, facultar expresamente á Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Entón, procedemos a votación. Votos a favor deste plan, deste POS máis 2022. 7. Votos en contra. 4. Non hai abstencións. Entón, apróbase este POS máis 2022. Punto número 3. Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS máis adicional 1/2022. Solicitude de participación. Xunto co POS máis 2022, regúlase simultaneamente un plan POS máis adicional 1/2022 para o financiamento de gastos sociais extraordinarios. Base 12 das bases reguladoras, que será xestionada pola sección de Servicios Sociais da Diputación da Coruña. As cantidades do POS máis adicional 2022 asignadas a ese Concello para os gastos sociais extraordinarios do exercicio 2022 son un importe de 63.183,76, o que supón prácticamente 100.000, que son 90.000 euros menos que o ano, ou 80.000 euros menos que o 2021, para ese fin. Entón, esta asignación se podería adicar a distintas actuacións. Entón, conforme ao informe expedido pola traballadora social do Concello, que fala de que, vamos, da que se podían ir asignando esta partida. Por un lado, fala de ampliar e dotar as partidas destinadas a garantir ingresos suficientes ás persoas soas ou ás familias maiores, persoas con diversidade social ou distinto tipo de deficiencia ou necesidade. Entón, propón dedicar unha partida de 9.000 euros. E tamén outra partida de 46.283,76 para cubrir o servicio de axuda a domicilio en todas as súas modalidades. E, por outro lado, temos 4.200 euros que serían para o programa de prevención da dependencia, para transporte, para distinto tipo de adquisicións de material que fai falta para cubrir este tipo de servicio que se está prestando a persoas maiores do Concello. Por outro lado, outros 3.700 euros para gastos de investimento, material de estimulación cognitiva, xerontogimnasia, xunto coa adquisición de equipos informáticos e conexión a internet por importe son de 1.700, máis renovación do mobiliario da oficina tanto para os servicios sociais como por importe de 2.000 euros. Entón, o que se plantea é a aprobación deste plan con estas asignacións. Ten a palabra o portavoz
de veciños. Ben, nós tamén, igual que fixemos no outro, fixemos as variacións polo que temos aquí deben ser 60 e algo de 1000 euros. De 125.584,38 no 21, se non me equivoco, a 66.183,76, que é o 47, bueno, casi o 50% de reducción con respecto ao ano pasado. E por programas, estuvemos mirando os programas do ano pasado e, bueno, a adquisición de EPIs, que tiña 6.000 euros orzamentados, desaparece. As axudas de emerxencia social baixan de 15 a 3.000 euros. As axudas de escolarización, titulámoslo así, pero, bueno, eran esta de digitalización e demais, baixaron de 12 a 9.000 euros. Outros programas, que aí meteron a prevención da dependencia, imagino que o ano pasado, que tamén estaría dentro deste epígrafe de outros programas, baixa de 5.000 a 4.200. O SAF, o Servicio de Axuda no Fogar, de 87.000 a 46.000. E despois dous programas novos, que é o Coidarnos, con 2.000 euros, e Xeronto Ximnasia, que eu apartei, non sei se antes estaba dentro de outros programas, de 1.700, pero si chama a atención de que baixa a partida casi o 50%. Nada, simplemente neste punto que vamos a apoiar, queremos felicitar ao equipo que formaba Traballo Social, o Departamento de Traballo Social, polo compromiso e por iniciar programas que son novidosos dentro do punto de vista social. E o que sí que queremos é instar ao grupo de goberno a traballar máis para conseguir financiamento que poida afrontar novos retos das profesionais do servicio, que teñen moi boas ideas e están facendo programas realmente que hai que salientar. E desde o noso grupo pois queremos felicitalas. Que tanto unimos a felicitación tamén, o sea, evidentemente nós estamos aquí no día a día, entonces sabemos como están a traballar e sabemos que merecen que todos os recoñecementos que se poidan dar desde aquí, creo que desde o pleno do Concello. Evidentemente hai esta reducción na aportación da Diputación para este fin. Vedes que nos orzamentos municipais non houve reduccións en canto a servicios ou a partida de gasto de servicios sociais. Entón, realmente, estáse dedicando máis orzamentos dos municipais para estes servicios, contando con menos aportación da Diputación, evidentemente. Bueno, pero os servicios hai que dalos, canto mellor se poidan prestar, pois vamos a seguir investindo e apoiando que se sigan prestando nas mellores condicións. Bueno, pois estamos de acordo en que o Departamento de Servicios Sociais está facendo unha labor importante, se cadra moito máis visible que outros departamentos por tratarse de colectivos de especial vulnerabilidade, colectivos especialmente delicados, pero eso non quita que outros departamentos do Concello tampouco ou non estén facendo un gran esforzo e un gran traballo, que tamén desde aquí queremos recoñecer, e non quero deixar a ninguén fora, pero os que estamos aquí e vivimos o día a día, pois sabemos do esforzo que están facendo outros departamentos, que quizás non é tan visible ou non é tan plausible ou palpable a nivel público, pero sí a nivel interno se están sacando moitos expedientes de todo tipo adiante, tanto de subvencións como de urbanismo, etcétera, etcétera. Tratouse de regularizar todo o retraso que levaban algúns expedientes e consideramos que tamén debemos recoñecer o esforzo de todos e cada un dos traballadores deste Concello, porque así o merece. E con respecto a este punto do pos adicional 1/2022, bueno, pues dado que existe un informe de servicios sociais, tampouco temos nada máis que engadir a este informe, e vamos a proceder a votar a favor. A proposta de acordo é a seguinte: primeiro, por participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal
Plan Único de Concellos por máis adicional 1/2022 para o financiamento dos gastos sociais extraordinarios da Diputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos gastos sociais que se detallan no informe emitido pola Secretaría de Intervención do Concello, segundo se indica a continuación. Ampliar e dotar as partidas destinadas a garantir ingresos suficientes ás persoas soas ou familias maiores, persoas con diversidade funcional, mulleres en risco de exclusión social ou vítimas da violencia de xénero, cando eles e as persoas ao seu cargo carezan de medios económicos suficientes para asegurar a cobertura das necesidades básicas, vivenda, alimentación, electricidade, educación, gastos médicos ou farmacéuticos, transporte e aqueles que consideren os servicios sociais municipais. As axudas en especie para a alimentación e a educación consideranse gasto corrente sempre que non supere o límite por unidade de 500 euros. Partida, previsión de gasto 2022, 9.000 euros. C. Ampliar o servicio de axuda a domicilio en todas as súas modalidades e calquera de análoga natureza que se preste no domicilio da persoa, como a rehabilitación, perruquería, podoloxía, comedor sobre rodas, etc. O importe non pode ser destinado a cubrir a achega municipal do Plan de Financiamento de Servicios Sociais Municipais FOPPSS, non sei como se chama. Excepcionalmente, o importe poderá destinarse a cubrir a parte da achega municipal ao servicio de axuda a domicilio na modalidade de dependencia, incluindo aquela que corresponde a horas xa concedidas, importe de 46.283,76. Aluguer de equipamento técnico asistencial para a cesión de usos das persoas que necesiten este material asistencial para a súa vida diaria, camas, cadeiras de rodas, grúas e calquera outro material ou equipamento valorado por os profesionais dos servicios sociais comunitarios cando carezan de medios económicos suficientes para asegurar a cobertura destas necesidades. Provisión de gastos, 4.200 euros. Gasto de investimento para o desenvolvemento dos programas de servicios sociais e do traballo dos equipos técnicos de servicios sociais municipais, equipos informáticos, ofimática, etc. A adquisición deste equipamento inmetrable terá a consideración de gastos de investimento e efectos orçamentarios. Provisión de gastos, 3.700 euros. Segundo, facultar expresamente a alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Votos a favor? Unanimidade. Aprobas entonces este plan provincial de cooperación ás obras pos máis adicional 1/2022. Punto número 4. Ordenanza fiscal reguladora do precio público pola prestación dos servicios da Escola Infantil Municipal Raíña Lupa de Boqueixón. Aprobación inicial da modificación do artigo 5 da ordenanza. O Concello de Boqueixón ten unha ordenanza que está unha ordenanza fiscal reguladora do prezo público por a prestación do servicio da Escola Infantil Municipal Raíña Lupa de Boqueixón, publicado no Boletín Oficial da Provincia número 142 de 28 de xullo de 2017. Aí hai uns precios en función do IPREN. A Xunta de Galicia modificou os precios tamén en función do IPREN, entón tratase de adaptar os precios que se deberían cobrar na Escola Infantil Municipal aos precios que tamén estipula a Xunta, porque realmente ahora mesmo neste momento a Xunta se faga cargo de costear os servicios as cantidades que teñen que pagar os pais nas escolas infantis municipais, e o que hai que fazer é adaptar os precios á normativa. Entón, pois, o que se trata de modificar as contías en función do IPREN. Se nos pasou a todos a modificación, creo que non vale a pena, ou entendo que non vale a pena que as lea a todas. Entón, o que se propón é aprobar inicialmente esta modificación da ordenanza fiscal reguladora do prezo público pola prestación do servicio da Escola Infantil da Escola Municipal Raíña Lupa de Boqueixón, iniciar un período de exposición pública do expediente e publicar no tabuleiro de editos da Casa do Concello e no Boletín Oficial da Provincia da Coruña por un prazo de 30 días hábiles, dentro dos que os interesados poderán examinar e presentar as reclamacións que estimen oportunas. E terceiro, elevar a definitivo acordo que inicialmente se adopta
se non se presentan reclamacións ou alegacións á dita aprobación inicial. Ten a palabra o portavoz de veciños. Ben, eu só unha cuestión, porque entendo que non cambian as tarifas, o único que cambiou foi o IPREN, pero é que non vexo sentido a que manteñades as cantidades. O IPREN é unha variable pública perfectamente conocible, entonces na ordenanza que eliminar as cuantías do IPREN, hasta o 30% IPREN, 50% IPREN, e xa non habría que cambiarlas. E que se o IPREN varía 2 veces ao ano, temos que variar a ordenanza 2 veces ao ano, sin variala. É unha estupidez, é igual que cando algo se fai en función do salario mínimo, pois xa se sabe, o salario mínimo é conocido, é unha variable que está conocida e publicada. Entón, se quita da ordenanza as cuantías, deixase 30% IPREN, 50% IPREN, 80% IPREN e tal, non habría que facer estes cambios. É que me parece un pouco absurdo o de ir modificando, pero xa digo, se modifica 2 ou 3 veces nun ano o IPREN, como algunhas veces se modifica o salario mínimo, o IPREN, é verdade que está máis estable. Pero se un caso se modifica, hai que modificar a ordenanza e acordarse de... Entonces, non quedaría nada mal eliminar as cuantías, porque xa digo, o IPREN é unha variable conocida, o sea, non hai lugar a dudas. É o IPREN e a cantidade que ten nese ano está publicada no Boletín Oficial do Estado. Porque entendo que non, estuve repasando os cadros e non variaba nada. O único que varía é que varía o IPREN. Varía por la cuantía, lo que va... Sí, varía o tan, pero é o mismo decir do 30% do IPREN, que decir do 30% do IPREN de 300 non sei que, agora non teño os rollos diante, o sea, di exactamente o mismo se quitas as cantidades, porque sigo insistindo, o IPREN é unha variable pública, entendes? O sea, eu quitaría o rollo porque así evitámonos de facer modificacións de ordenanzas cada vez que varía unha... Si varía o IPREN dentro de 2 meses, temos que facer a modificación. Se eliminamos as cuantías esas, sabemos que estamos falando do 30% do IPREN, das cantidades que están. Digo, non aporta nada a ordenanza. Era como estaba, por eso se... Sí, pero digo... Sí, pero ahora dime conta do rollo, dice que non aporta... As cantidades que veñen na ordenanza non aportan nada á ordenanza. O sea, se eliminan non aportan, porque xa se sabe que se está falando dese. Se o IPREN po ano que ven son 600 euros, entonces é o 30% da cantidade esa, de 600. E se fora 2.000, é dos 2.000. O sea, non aportan información adicional o de poñer os tramos. E o que sí que si están postos, hai que cambiálos cada vez que cambio o IPREN. Entendo así, pero bueno, era unha cuestión. Pero aparte desto, aproveitando de que ven a ordenanza da escola infantil, pois dicir o que creo que xa teño disto, que chama a atención que despois dos inxentes recursos para a propaganda que gasta a Xunta todos os anos nese programa ficticio, que se chama Ruralízate, non se establezan reduccións aos precios para as escolas infantís no rural. É dicir, se fora do rural, eu son máis partidario de que a escola infantil pagara menos no Concello de Boqueixón que nos cantóns da Coruña. E debía asumir a Xunta esa diferencia. Tamén o digo antes de que o alcalde me lanza patada. No. A ver, ahora mesmo os pais non pagarían, non están a pagar nada nas escolas, non sei se están non sei se pagan, creo que a matrícula, pero os cuidados por o servicio normal, antes era para o segundo fillo, agora xa é total, se realmente agora os pais non pagan nada por o servicio da escola infantil. Evidentemente esperemos que a Xunta nos ingrese esa falta de financiamento que temos, que o Concello ten que asumir agora mesmo. O ano pasado foron un torno a 90.000 euros de sobrecoste no 2020. O 2021 ainda non temos non está feita a cualificación específica, pero do 2020 o Concello ten que aportar en torno a prácticamente 100.000 euros, cando realmente o que estaba sendo habitual era en torno a 50.000 euros iba a cargo do Concello, outros 40 e pico aportamos a Xunta, e o resto apenas un 10% é a cargo
si a cargo das familias. O sea, no 2020, prácticamente o 90% foi a cargo do Concello, e a financiación foi unha miseria. Entón, No, pero digo, si se establece o criterio de cobrar aquí igual que na Galiña Azul, lle chaman ahora, que como que Sí, é a Galiña Azul. sigue sendo a Galiña Azul. Si se mantén, que a mí non me parece mal que se manteña o criterio, dende a propia Xunta tamén debería haber unha ordenanza específica para aquelas galiñas azuis que están no rural, porque o que intentamos é potenciar de que a xente se establezca no rural, certo, non? Certo. Entonces non é igual unha gardería, sigo insistindo, nos cantóns da Coruña ou na Xeral Pardiñas en Santiago, que do que pode ser en Boqueixón ou na Peroxa. Entonces debería a Xunta tamén, a parte da subvención que dá, pois proporcionar a que os concellos poidan baixar máis a súa, para que poidan establecer a xente no rural, é un reclamo máis, entre outras. E como pasou por aquí, pois non quería desaproveitar a ocasión, pois tamén nos consideramos de que incidilo. se debería os que ten menos recursos, a familias con menos recursos, pagar menos, que os que teñan máis recursos, pois non ter bonificacións. Eu tendo que tamén debería ser o normal, non aplicar a bonificación pois, nin o segundo, nin o primeiro, nin o terceiro, nin o cuarto, nin o quinto. Non, a ver, hai familias que poden pagar perfectísimamente o coste da guardería e outras familias que sí que non poderían pagar prácticamente nada. Entón, realmente debería ser diferenciar entre os que sí que poden e os que non poden. En este caso, o de aplicar a bonificación, que ninguna familia pague por nin por o primeiro, nin por o segundo, nin por o terceiro. Porque eu creo que non é equitativo. Pero a normativa agora está así, son gratuitos, entón ten que a Xunta vai a financiar a aportación que teñen que fazer a familia, bueno, por mentre dure, pero no momento que desaparezca esa bonificación, teremos que nós que facer ao mellor unhas tablas e a bonificación se aplicará según os ingresos das familias, que se está facendo. Entón, No, pola nosa parte nada máis que engadir. Non sei se procede discutir un pouco o tema de incluir os tramos do IPREN na ordenanza ou non, ou... podemos copiar ou trasladar o que é a normativa publicada no boletín oficial do Estado ou tamén incluso da Xunta, as tablas que nos aportan a nosa ordenanza. Entón, realmente, nas tablas que publica no boletín oficial son esas, poñen as cantidades. Entón, realmente, pues, que sí, que realmente non varía falta, porque o que non varían son os porcentajes. O sea, o primeiro é do 0 ao 30%, o seguinte do 30 ao 50%, entón... Claro, pero... Neste proceso non estamos facendo ningunha variación. Lo que pasa que tamén é certo que ao poñer o porcentaxe das cantidades se facilita a transparencia respecto aos pais. Que dicir, é a mesma información que está colgada en política social. Entón un pai ven a preguntar e xa o ten ali. Pero non sabe que a ordenanza estea dunha forma non quere decir que a publicidade estea doutra. Digo, eu decía isto por comodidade, simplemente. Non digo que os pais non poidan ter acceso a telas, o sea, a pasarlle unhas tablas con porcentaxe. Eu digo por cando haxa variacións, ímonos esquecer o ben de tal ou hai que traelas ao pleno. Simplemente era por eso, pero tampouco vou a poñer ningún tipo de inconveniente que a min dame igual. Moi ben. Así tamén debatimos en torno ás escolas infantiles. Entonces, correcto. Bueno, procedemos entonces á votación desta modificación da ordenanza. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Entón, dase por rematada este pleno. Vou a comunicar o seguinte: vanse a tratar de solicitar as seguintes subvencións para distintas obras aquí no Concello. Infraestructuras, que sean parques, vamos a tratar de conseguir rematar os parques infantiles que se cubriron, o de Campo Rapado e o del Estedo, votarlle
o caucho, o sea, facerlle a base completa a toda a zona que está coberta, meterlle caucho continuo a todo, e algúns equipalos